ya estamos aquí na recta final, un pouco a modo de conclusión. Estivemos falando sobre o estado da cidade, da limpeza, buscando solucións, moi focalizado hoxe. Os xóvenes teñen unha obsesión co tema do botellón, eu creo que é importante, é verdade, señor concelleiro, pero ten a súa relación ao final co tema da limpeza. E agora vamos a falar da ecocidade. Eu te teño que tirar das orellas ao concelleiro, e que me disculpe usted, señor concelleiro, pero están vostedes promocionando o Ecobarrio da Ponte, pero que se confunde un pouco de que a xente que nos preocupamos polo medio ambiente non queremos un Ecobarrio da Ponte, queremos unha ecocidade de Ourense. Explíquenos un poquinho como é ese proxecto do Ecobarrio da Ponte, en que consiste, en grandes rasgos, o proxecto de Ecobarrio da Ponte, e por que non pensar na ecocidade de Ourense, que sería, eu creo que un punto moi diferencial da cidade de Ourense respecto ao cuidado do medio ambiente respecto a outras cidades a nivel nacional. Ben, o Ecobarrio da Ponte é unha aposta que ven de un proxecto europeo. Europa ten como misión a convertir o espacio europeo en un espacio sostible desde todos os puntos de vista. É unha misión complicadísima porque hai países que van a un ritmo, hai países que van a outro, hai países que teñen unha capacidade para meterse no tema do medio ambiente diferente de outros, hai nos que son máis industriales, menos industriales, hai nos o que ten un peso moi específico a industria gandeira, é dicir, hai infinidade de casuísticas dentro do territorio europeo. E dentro das medidas que Europa dos pasos que vai dando, lanza unha serie de axudas precisamente para traballar en barrios de diferentes lugares de Europa, ¿no? Entonces, a Xunta de Galicia, concretamente o seu presidente, por ser ourensán, decide que o barrio onde se pode traballar ese experimento de todo Galicia sexa o barrio no Concello de Ourense, o barrio da Ponte, porque ten unhas particularidades que o fan singular, e todo o que se faga no barrio da Ponte vai ter un impacto moi positivo dentro do resto da cidade. Pensa que no barrio da Ponte ahora mesmo, aparte de ser unha parte importantísima da cidade, pois ten ahora mesmo a estación de tren, ten ahora mesmo a estación de autobuses, ten un montón de edificios administrativos, ten o edificio da policía local, se concentra un montón de colexios tanto públicos como privados, e logo hai tamén unha parte da cidade que se destinou no seu día a viviendas sociales, que tamén requieren de unha axuda importante desde o punto de vista dos envoltorios desos edificios. Refirme completamente ao barrio de Covadonga. O ecobarrio en que consiste? Cal é a idea do ecobarrio? É aproveitar os recursos termais e os recursos xeotérmicos para captar ese calor e pasalo a través por resumir, a través dun canal único, captar, generar todo o calor que hai no subsuelo do barrio, concentralo e logo derivalo como se fora unha especie de canalización hacia todos estes edificios públicos, e despois que os edificios privados tamén se podan conectar a ese canal de calor para que o barrio consuma de aí e deixe de consumir de caldeiras de gasóleo, de caldeiras de carbón ou de cuestións relacionadas coa electricidade. Ves un pouco onde van os tiros do ecobarrio, un pouco nese sentido. E despois, promover todos os vehículos públicos que circulen por o ecobarrio sexan con enerxías que non contaminen, sexan vehículos eléctricos ou ben vehículos híbridos, e concretamente no barrio de Covadonga, que ven dunhas edificacións de fai moitísimos anos, pois dos anos 40 ou dos anos 50, dotalas de unhos envolventes, mellorarle a súa capa exterior, digamos, para que deixen de consumir tanta enerxía e despois facilitarles a accesibilidade a edificios de 4 ou 5 plantas que non teñen ascensor, onde vive xente moi maior, e tamén con esos aforos tamén permitir que se coloquen ese tipo de accesibilidade, que esos edificios conten con unha mellor calidade de vida para os que viven nel. O ecobarrio é un proxecto moi potente e a resposta á pregunta que me facíase precisamente que o proxecto europeo iba dirixido a un barrio de un lugar xeográfico determinado e tivemos a sorte de que se lexira a Ponte. Empezamos ronda de preguntas. Ecocidade. Eu chamo-me Lucas, teño 21, casi 22 anos. Eu queria preguntarte sobre os paseos ao lado do río.
porque aí tamén ten que haber limpeza. Entón, eu teño visto moitas veces que a maleza pois que come o camiño e non deixa moito espazo, non? E despois tamén relacionado con iso en canto ás termas, que fai uns meses creo que foi que foron os propios persoas que van ali pois todos os días que les limpiaban creo que eran as termas do Muiño porque non había limpeza ali. Entón, queria preguntarte sobre ese tema, quen o leva e quen decide os días que se van e que non, e todo iso. Vale, eu no que os paseos do río non sei se te refires algún en concreto, se pode falar de deporte pola zona, porque hai zonas, o todo o que son os 12 km desde a pasarela de Oira hasta a pasarela de Outariz, que habitualmente suelen estar ben. É dicir, hai veces que pode estar máis ou menos recortada a maleza, pero suelen estar ben. Digo, eu fago deporte por esa zona e máis ou menos o controlo. O que vai desde Outariz cara a Untes, que hai un camiño, hai un sendeiro, ese temos problemas para limpalo, porque no seu día, cando fixeron o sendeiro, unha das propietarias, unha das familias que era propietaria dunhas fincas que ocuparon para facer o sendeiro, fixe unha reclamación judicial e obligoulle a administración a devolver a finca ao estado original. Entonces, a esta persoa intentouse comprar a finca en varias ocasións, pero a persoa se negou a vendela ou pedía un precio que era desproporcionado. Entonces, o que se está facendo é non limpala porque, de algún xeito, nos fan a nos como responsables como administración de limpar ese sendeiro porque a señora acusa de que sigue pasándolle pola finca exactamente igual. Entonces, ese espacio é certo que non sempre está adecuadamente limpo, igual que o outro, creo que sí, ou ás veces estará mellor, ás veces estará peor, pero nese caso concreto existe unha dificultade. Para eso se está preparando un proxecto para facer un sendeiro de mellores condicións que vaya hasta a urbanización que hai por a carretera de Vigo, a de Ramirás, que non sei o nome ahora mesmo, que conectará esa urbanización precisamente coa zona de Outariz e de paso conectará co camping de Untes que acabamos de recuperar. Estaba en mans dunha empresa que dio en quiebra ou hai un proceso judicial longo e ahora mesmo se recuperou esta sección de un proyecto para quitar o camping e de algún xeito conectar ese paseo co camping e a zona de a Chabasqueira. Entón, sí que hai doucha razón que ese espacio non sempre está como debería estar, pero ten esa explicación. No caso do Muiño da Veiga, o Muiño é un lugar moi especial, que casi ninguén coñece, desde o punto de vista de como funciona de forma termal. A diferencia das outras termas de Chabasqueira ou de Outariz, no Muiño nace agua na propia terma. Brota entre as xuntas da terma, brota auga termal. E para enfriarla, o que se fai é mezclalo con auga fría. Mezclas a auga que nace directamente na terma con auga fría. Para limpar esa terma, precisase que o río teña unhas condicións determinadas. Entonces, o río ten que ir moi por debaixo do nivel da terma para que non exerza presión sobre a terma, para que non brote a auga hacia arriba, se poda vaciar con unhas motobombas para vacialo con moita rapidez e así poder limpiarlo. Entonces, hai un momento no ano no que se pode facer, ¿no? Que coincide que ese día que houve esa acción veciñal que de entrada sonaba como algo así moi poético, pero detrás había un movimento político que che vou explicar agora. O caso é que ese mesmo día, que surxiu esa suposta limpeza por parte dos usuarios da terma, hai algún deles que se cree o dono do espacio, ese mesmo día, por a noite, estaba programado que se limparan as termas. Pero para programar esa limpeza, hai que falar coa central de Velle e coa central que está máis arriba para que cerren durante unhas horas as comportas para que o río baixe o suficiente para que permita meter as motobombas, vaciar e unha vez que vacías, limpiar con a hidrolimpiadora ben o espacio para que despois as seguintes limpezas sean moito máis fáciles, non? Entonces, a través de un trámite que é bastante farragoso, porque ao final estás dicindo que paren a produción eléctrica, ponémonos de acordo coas centrales de Velle e coa central de máis arriba para que paren a produción esa noite. E un compañero de corporación que suele ridiculizarnos
e sempre está a gresca, sabe que eso vai pasar esa noite e ese mesmo día vai por a tarde e fai ese paripé con algún, bueno, pues, con alguén que lle chegou de poñerse a limpar porque a administración non limpiaba. Eso foi o que pasou no Muiño. Fixeron trampa, digamos, vale? Eu é como se sei que, non sei, ou vos, sabedes que esta noite van vir limpar a rúa e salides ahora, porque está che de non sei que, salides ahora a limpar, antes de que veñan a limpar oficialmente, non? Para salir na foto, bueno, estas cosas que se fan en política. Eso pasou no Muiño da Veiga este ano. É un pouco non, é o que pasou. Luis Lucía, de 15 anos, gustaba preguntar se ti crees que non se pode chegar a ser unha limpia. Pois eu penso que non nos vai quedar máis remedio que ser ecocidade, porque Europa en eso non va moi en serio e sabes que, bueno, se non o sabes, digo eu, que cando marca unha senda, se non a cumples, a continuación o que veñen é sancións. Empezanse a bloquear subvencións, empezanse a bloquear axudas, e en ese sentido eu penso que unha das grandes ventaxas de pertenecer a Europa precisamente que non nos vai quedar máis remedio a todos que irmos adaptando a novas formas de vivir a vida que sean máis sostibles. E en ese sentido, eu o que espero é que cando chegue esa obrigatoriedade total da cidade xa teñamos moitos pasos dados. Por exemplo, o transporte público, que ahora mesmo está en fase de concurso, a nova concesión do transporte público, pois leva dentro das súas condicións, das condicións do que gane o concurso, que os vehículos que se compren para o transporte público de Ourense teñen que ser vehículos que non contaminen ou que contaminen o menos posible. É dicir, ou que sexan eléctricos, ou que funcionen a gas, ou que funcionen de forma híbrida, pero en todo caso que sean vehículos que, de algún xeito, eliminen a contaminación que provocan os vehículos actuales. Cando exista a nova concesión de limpeza, da cantidad de camións e de vehículos que circulan para ir relacionados con a limpeza, vai pasar exactamente o mesmo. A administración vai a penalizar a todos os vehículos de gasóleo a nivel privado, non? Porque xa o estamos vendo. En Madrid, por exemplo, xa non deixan entrar na zona centro se levas un vehículo de gasóleo, non? Pois iso vai axudando tamén. Eu penso que todos vamos a racionalizar mellor o consumo da auga, daquelas, como vai a ser obligatorio, vamos a reciclar todos sí ou sí. O sistema de depuración da cidade é moi moderno, a depuradora que agora mesmo en Reza é unha depuradora que ten capacidade para o doble de habitantes que ten a cidade de Ourense e que ten a capacidade de deixar a auga cando saia da depuradora que se poda consumir. Desde o punto de vista medioambiental é un avance tremendo e eu penso que esos exemplos, se poderíamos estar hasta mañá dando así moitos máis exemplos, pues van a facer que a cidade, que Europa e calquera cidade europea sexa sostible. O que pasa é que se encargará ao resto do mundo de contaminarnos, porque ahora mesmo somos bastante hipócritas en ese sentido. Como sociedade estamos, por un lado, adaptándonos desde o punto de vista medioambiental, pero estamos comprando toda a producción a China que está contaminando o resto do mundo, por exemplo, non? Que donde vale todo, absolutamente todo, desde o punto de vista da contaminación. Entonces, bueno, o mundo en ese sentido, xa que non ten exactamente usado, queda moito por avanzar, non? Chamo-me Manuel, eu teño 19 anos. Con respecto ao tema das, pois, por exemplo, da enerxía xeotécnica e tal, e outras enerxías renovables, como farías ti para convencer, principalmente os maiores que xa estén acostumados ao uso do gasóleo e o demais, que o teñen como asimilado, que o correcto, como lles convencerías para que opten por estas novas, por este novo tipo de enerxías? Pois eu penso que a mellor forma de optar a elas é que sea máis barato o que te ofrezca a nova enerxía alternativa ao gasóleo. E iso vai ser posible, porque a administración vai facer o imposible porque sexa así. É dicir, que se vai a bonificar ese tipo de enerxías e se vai a penalizar as outras. De feito, no tema do barrio da Ponte, cando falamos, por exemplo, dos veciños de Covadonga que van ter estas ventaxas de que lle van a cambiar as ventanas, lle van a cambiar as fachadas, lle van a cambiar os tellados e lle van a introducir elevadores nos seus edificios,
eso vai ir contra o recibo mensual do que se paga, do que se pagan, imagínate a calquer suministrador, por non facer publicidade, non, calquer suministrador que se suministre electricidade, pois o compromiso que van a adquirir a cambio de que lle fagan todo o que che acabo de decir é que van a contratar durante un período determinado de anos con esa suministradora que vai ser a que invirta todo ese dinero para facer todos esos cambios. E por que se van a animar a facelo? Porque ademais de conseguir todo o que acaban de conseguir, o consumo diario, o consumo mensual no seu recibo vai a ser menor. O gran motivador vai a ser o consumo no sentido de do que pagues mensualmente. Me dá a sensación, Bueno, pois agradecerle a todos os xóvenes que estiveron hoxe aquí participando desta actividade a súa presencia, a súa participación tamén neste debate. Espero que vos solventaran algunha dúda, plantexarades queixas, e se non, creo que el vos recibirá, se tedes queixas, no seu despacho ali no Concello de Ourense para responder e para que te tiredes as orellas tamén se te tedes que tirar en algún caso, porque creo que entre todos debemos de cuidar precisamente o medio ambiente. Para rematar, señor concelleiro, algunha reflexión que queiras facer antes de que vayamos a rematar despois xa ponéndonos todos aí con ese traballo que fixeron estes xóvenes para concienciarnos do medio ambiente, non só no mundo, sino tamén en Ourense. Entón, se damos a palabra para ese remate, esa valoración final. Bueno, pois eu fui que elegí voluntariamente que fora que ese número dos pinos que colaborara en estas campañas de concienciación como asociación cultural, porque a coñezo desde fai un montón de anos, cando igual cosas que non antes nin nacido, e sei que facedes un traballo fantástico, que lo vales facendo ao longo de moitas décadas na cidade de Ourense e me inspirades moita confianza. E como eu sei que isto é unha cuestión de todos, só con que os que estamos aquí de algún xeito mudemos algún hábito, eu penso que o mundo será moito mellor mañá. En ese sentido, eu por lo menos insisto que creo firmemente nos hábitos individuales de cada un por encima dos colectivos, creo moito nos individuales. Agradecervos que en vacacións de Nadal estedes aquí acompañándome, para mí é toda unha experiencia compartir con vosco. Ao final, a veces encerrámonos en despachos e perdemos un pouco a perspectiva da realidade, quedo a vosa disposición sempre. Bueno, a parte de unha cidade moi pequena que non vamos a topar na rúa permanentemente, para a vosa disposición para calquer cousa que precise relacionada con esta materia ou con calquer outra, feliz de comentarlo con vosco fora de micros e de cámaras, e bueno, e a vosa disposición para sempre. Gracias. Seguramente atoparedes en calquer sitio onde seguro que non atoparedes en o botellón. Bueno, vamos a facernos aquí, collede, vamos a pedir que nos fagan unhas fotos aquí co traballo, por favor, señor concelleiro, aí no medio. Por favor, colocadlos ahí, a ver si nos quitan esas fotos, ahí todos, ahí, pues vamos a quitar una foto. Vamos a dar las gracias al concelleiro José Araujo porque está feito polvo, pobre, como un griponcio, y o fixemos levantarse para estar aquí.